O cerco contará con menos sardiña para xuño, mes clave no que aumenta a demanda grazas a celebracións como San Xoán. O sector apunta á falta de cota como principal problema desta pesqueira. Os barcos do cerco galegos comezaron a pescar sardiña no mes de marzo. Este ano hai autorizados 175 pesqueiros para capturala e traer os topes máximos de 2.500 kg por día ata o 31 de maio. Co remate do mes, a cota semanal baixará aos 10.000 kg semanais, xusto nunha das épocas de máis demanda deste peixe azul por diferentes celebracións, como San Xoán. As consultas fanse ao sector. O sector sabe a cuota que ten, sabe que temos menos cuota que o ano pasado, se non hai outros intercambios, se non hai outras cousas, e cando se fai un reparto para os primeiros trimestres, para os segundo trimestres, sempre se consulta. O sector é o que di, pois queremos máis cuota para empezar o trimestre, ou queremos menos cuota, ou deixamos máis cuota para a segunda, para cando chego máis o verán, e cando máis e mellor se comercializa, non? E iso está reflejado así. O problema que temos é o de sempre, que non temos cuota suficiente para alcanzar, para chegar a esas alturas de temporada que teñamos seguindo cuota, non? Ese é o gran problema, a falta de cuota. A pesar de que en comparación co 2024, neste 2025 hai máis cota disponible para a flota. Sigue sin ser suficiente. A cuota, somos moita flota, cando non hai unha pesquería, se non hai cabala, se non hai xurel, que é o gran problema, que non hai xurel, non te podes dedicar a outra cousa máis que a sardiña, é o gran problema que as empresas teñen que traballar, teñen que vivir, e vamos todos á mesma especie, vamos á sardiña, non? Entón, ese é o problema, que chegan as fechas máis, cando máis vale o produto, cando máis se consuma a sardiña, e vamos a estar moi escasos de cota. Sinala que polo momento estáse a pescar bastante sardiña. Hai barcos que están aínda collendo, que están traballando a anchoa, na pesquería da anchoa, e outra latitude, no País Vasco e por aí, e iso é o gran problema. Sen embargo, os profesionais afirman que o mar está cheo de sardiña, polo que non entenden que se reduza a cota para capturala. Os científicos son os que teñen que dicir e evaluar. A veces hai moita sardiña, pero eles se evalúan de outras formas diferentes ao que evaluamos nós, non? Eles dinse que non hai moitísima sardiña que vai a quedar para o ano que ven, ese tamaño que si queda para o ano que ven, e hai outra sardiña que non é moi grande, pois que son outra clase de sardiña, e eles se o que miran, non? Que haba varios tipos de sardiña para que poda seguir o ano que ven, para que poda haber outra, seguir o ciclo, non? O que lle pertenece.